Boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas ás veciñas e aos veciños por estardes aquí. Moitas grazas, permitídeme, a ese colectivo dinamizador das nosas tradicións e das nosas creencias que ao redor da Virxe da Agrela, Virxe Agrela, construen relación e moita veciñanza. Grazas tamén a Codeseda Viva para que sigan na teima de seguir a explicarnos un pouco máis quen somos, de saber de nós, de axudarnos a poñer no noso ser e así orgullosos por sermos galegas e galegos de lingua, historia e tradicións. Galegas e galegos de cultura propia que suma a grande cultura universal. Esa cultura feita na nosa lingua e cos nosos nomes. Na tea do vivir de cada día cósense todos os temas humanos. E así, do manancial de quen somos, deita a auga miudiña e vai facendo o regueiro da nosa definición. Velaí os nosos vivires, velaí os nosos nomes, a nosa memoria, o noso pensamento, a integridade do noso ser, na nosa atmósfera, no noso estilo de vida, na nosa lingua, esa forza esencial que nos fai a florecer na cultura propia en todas as primaveras, e logo madurar e afroitecer para sementar os campos do noso ser e recoller. E así, os feitos. Don Ramón Otero Pedrallo dicía que a historia compónse de feitos miudiños, feitos que tecen e que se tecen no diario do vivir, de moitas xeracións collidas da man co espallar dos tempos. Velaí que se vai obrando nesa sístole e nesa diástole que é facermos vida, vida nosa que é como lume exposto a ventos de toda caste. Velaí a nosa vitalidade, velaí a nosa forza esencial que certifica a chegada de tempos que nos van determinando, tempos nos cobrarmos de nós e así enriquecer a nosa historia íntima. Hoxe, amigas e amigos, hoxe estamos de festa. E podemos dicilo a boca chea. Hoxe temos nas mans un deses feitos miudiños dos que falaba don Ramón Otero Pedrallo, que nos axuda a compoñernos. Este libro, un marco de ADN, unha luz nova que nos pon a vida, pois noméanos, explícanos, afírmanos. E faino desde a nosa lingua, a galega. E así fai certo dicir aquel de que mellor unha Galiza probe, falando galego, que unha Galiza rica, usando outra lingua. A pobre en galego irá camiño seguro de se facer rica. A outra, a cada hora, abrazará a pobreza e dai non pasará. Velaquí pois hoxe, xa no abril de primavera, o libro, este libro de Clara Iglesias, Os nomes da estrada e moi en especial Codeseda e a súa bisbarra, como consolidación dese facer primoroso de poñer nomes co pensar do noso povo. Para iso, este libro é unha axuda e tamén é unha reflexión. Ben vido, pois, este libro. E para falar arredor del, temos por unha banda ao home reflexivo, estudoso, amoroso de Galiza, esa persoa que apaña, esa persoa que conserva, esa persoa que descubre, e esa persoa é Luís Ferro. Tamén temos ao mestre e mediador de cultura e educación, un veciño desta parroquia de Marcelos, Xesús Ameixeiras. E para remate, a autora do libro Os nomes da estrada, a profesora Clara Iglesias, presidenta da Asociación Cultural Vagalumes. Grazas a todos e a todas e comezamos.
Ten a palabra Luís Ferro. Benvidos á presentación deste libro. De antemán, quero agradecervos a todas e a todos a vosa presenza neste acto. Clara Iglesias Cortizo é licenciada en Filoloxía Galega-Portuguesa por a Universidade de Santiago de Compostela e traballa como profesora de Lingua e Literatura galegas no IES Chano Piñeiro de Forcarei. Asimismo, como dixo o meu compañeiro David Otero, é a presidenta da Asociación Cultural Vagalumes e a ela debemos a traducción do libro A Estrada de Pedro Varela Castro, editado no ano 1923 e reeditado no 2017 por a Asociación Cultural Vagalumes, o que demostra o seu compromiso coa lingua galega e a cultura. A ninguén se lle escapa a importancia da toponimia maior e da microtoponimia, porque o seu estudo é moi valioso de cara á conservación dunha parte importante do patrimonio cultural e lingüístico dunha terra, como son os nomes das súas parroquias, lugares, eidos, predios, camiños, fontes, que moitas veces solamente sobreviven na memoria das persoas de máis edade. Clara realizou a recollida deste acervo cultural con paciencia de vagar, porta a porta, o que pon de manifesto non só a implicación agamirosa dunha persona coñecedora da realidade do minifundismo galego e do enorme volumen de topónimos existentes no mesmo, senón tamén a conciencia de que a memoria da noso paisaxe lingüístico é unha riqueza que debemos preservar e transmitir ás xeracións futuras. Por estes motivos, penso que Clara Iglesias siga a estela da grande Rosalía de Castro cando afirmou: "Só a memoria de onde veño me axuda a saber cara onde vou". A andadura profesional dunha muller que dignifica o estudio dos vocábulos que para nós son máis que palabras. Fontenlo é unha fonte pequena, pero para min é o lugar onde vin ao mundo. Unha fonte viciñal onde miña avoa collía agua para as labores da casa e o cuidado dos animales. Por lo tanto, detrás de cada un dos topónimos que recolle Clara neste libro hai unha pescuda que revela a evolución da nosa lingua, un significado que nos gorente e tamén un sentido íntimo de pertenencia a un lugar. Para darvos de conta, pensade cada un de vos o que significa o lugar onde nacestes. Pola miña parte, ademais de darvos as gracias por a súa teima no estudio da toponimia e animala a que en breve siga a seu labor no eido da microtoponimia, onde o lento abandono do rural pon en perigo a supervivencia dunha terminoloxía que só se sostenta na maior parte dos casos na memoria dos nosos devanceiros. Entre eso e a concentración parcelaria, a microtoponimia desaparece dos nosos povos. Queremos que os nosos fillos e netos hereden o tesouro dos microtopónimos. Nomes de congostras, comareiros, caborcos, fontes, encrucilladas, etc. Contamos contigo para esta labor e gracias de novo, Clara. É un placer para min estar ao teu lado presentando este traballo. Moitas gracias. Boas tardes a todos e a todas. Supoño que en canto me vistes aquí pensaríades, bueno, que fai Suso aquí? Porque eu tamén fixen esa pregunta. Desde o momento en que o amigo Luís me encontrou na calle e me asaltou tipo Garda Civil, alto a Garda Civil. Eu dixelle, bueno, para ponerme para a mesa, vou no pensar un pouquiño, coa idea de ver se encontraba algunha persoa máis preparada, pero parece ser que non houve sorte. Como sabedes, eu non son nin escritor, nin, por suposto, crítico literario. Supoño que mo diría por levar máis de 30 anos no medio de libros, por outro acto non lle vexo. Como acto no que nos atopamos é a presentación do libro de Clara Iglesias, Os nomes da estrada, lóxicamente decidín informarme un pouquiño e descubrín que dedicou algo máis de 2 anos a investigar e escribir dito libro. Pensei, bueno, se ela lle dedicou polo menos 2 ou 3 semanas para atopar a orixe dos topónimos das nosas parroquias, dividindo máis ou menos 2 anos para todo, máis ou menos así, eu non debería escatimar o esforzo que pode supoñer esta presentación. Neste libro
a autora vai máis aló do que é unha simple recollida de nomes a través da linguaxe oral, tratando de facer un estudo dos mesmos e buscar a súa orixen lingüística. Na nosa parroquia, o seu nome non sufriu moitas variacións, xa que apareceu datado de moi antigo co mesmo topónimo que ten actualmente, San Jorge de Codeseda. No século X, o obispo Sisinando de Iria xa o mencionou en algunha escritura, e nos arquivos do arcebispado de Santiago figura unha referencia ao monasterio de monxas xa no século XII, co mesmo nome. En algúns casos aparece como San Xorxe de Augas Santas, suponso que será debiado aí o da Sagrada. O orixen do nome, como xa supoñíamos todos, ven de Codeso, é dicir, terra de Codesos, Codeseda, Codesal. A miña curiosidade, polo tanto, centrábase nunha pregunta: de onde xorde o nome de Marcenlos? E según a investigación de Clara, dinos, posiblemente se trate dunha forma en diminutivo procedente dun nome de posesor. Proviría do antropónimo latino Marcius, máis o sufixo diminutivo elum. O extraño neste caso é que non proceda da forma do xenitivo, polo tanto acabado en e, como é normal noutros topónimos do posesor, por exemplo no caso de Marcelle. En canto ao consonante nasal do sufixo enlo, tería a mesma explicación que no caso de Fontenlo. É dicir, resumindo, a miña aldea ven dunha persoa con moitos cartos e posesión de terreos. Case houbera preferido quedar coa duda de que era a ver de onde viña en vez de ser dunha persoa así, non? A toponimia dos lugares tamén foi a orixen de moitos apelidos, como por exemplo Fragoso, que significa terreo abondoso en penedos, crevas e desniveis pronunciados. Ben, preguntaredes por que significa Fragoso, se eu son de Marcenlos, que xa o aclarei, porque era o apelido de meu avó, entonces todos os apelidos teñen uns orixens. Por lo tanto, a súa investigación foi bastante profunda e, bueno, minuciosa, como dixeron os meus compañeiros. Por lo tanto, Clara, nora boa por o libro e moitas grazas polo tempo que lle dedicaches.